A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aquelas que a aman. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia adquira un rango social de normalidade. Preocúpame a situación da nosa lingua e diante do descenso no seu uso. Manifesto que a día de hoxe o uso no futuro do noso idioma non está asegurado. No século XX a lingua galega era falada con espontaneidade e regularidade, mas nas últimas décadas os estudos científicos e mesmo unha sinxela observación constatan o descenso no seu uso. Apelo a toda a ciudadanía de Galicia, a que vive aquí e a que reside fora, porque a presenza do galego, a súa extensión, a súa normalización dependen da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas do seu povo. Afirmo que o desfrute cultural é unha necesidade básica. Só despois da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asumo que a aseveración do filósofo Eduardo Lourenço, segundo a cal, a cultura non é un fin en si mesmo e por iso defendemos unha cultura vocacionada para a felicidade. Pero a cultura non existe en abstracto, está vencellada ao territorio. A comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve, porque a universalidade parte do local, do próximo, do cercano. O galego é un obstáculo para comunicar un público consciente e amplio. Por iso, queremos reforzar os medios de comunicación galega, coa creación efectiva dun espazo galego de comunicación, como plataforma de defensa de identidade común. Un espazo que promova novas formas de presenza da lingua e culturas galegas en Europa, e no mundo e antes de nada Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña reclama con urxencia a colaboración de toda a xente. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar a moitas entidades e sensibilizar as persoas, ao povo, para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita como auga de mar contar con medios de comunicación que empreguen o idioma noso, tamén nos contextos urbanos. A día representa o máis violento. Vitaminas para o galego pretende visibilizar aos medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos animais medios nacionais que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno do seu conxunto profesional. Galicia é a información de proximidade en galego, máis media, que no século XXI difundan e prestixen o idioma. Altofalantes que ensinen a nosa visión do mundo, feitas conscientes e que fagan visible a sensibilidade e a proximidade existente na sociedade galega.